Ben, Atmosferas, que espero que saia en breve, é un novo poemario que fago xunto co gravador José Valentín. José Valentín fai a parte, por así decir, a parte plástica e a linguaxe. É un libro que pretendemos que teña tres linguaxes. Unha é a linguaxe da plástica, outra a linguaxe poética e outra, inclusive, a linguaxe do diseño, non? Entón, pois, quero ler un poema de Atmosferas. Búscote no alento que respiro cando navego polo mundo dos días entreabertos, cando intento eludir as derrotas ou cando a certeza dos regatos son ríos navegáveis. Búscote cando medra a memoria inesperada e a intención despréndese do camiñar compartido e pregúntalle ao vento: onde repousa a túa equipaxe? Voltarei ao destino xunto ao bafo da tribo, na latitude máis extrema da esperanza, receosa dos alentos que te poidan invadir, sempre alerta, sempre amándote.